Imos que a información deportiva. O Valiño despídese da primeira Futgal logo de caer co Unión na derradeira xornada da Liga. O Abanqueiro certificou a súa permanencia e evitou posibles arrastres mentres que a Asteirana perdeu o seu último encontro. A primeira Futgal chegou ao seu fin con alegrías e tristuras para os equipos da comarca. Dos 4 conxuntos que estaban na categoría, tan só a metade aseguraron a súa continuidade, xa que o Valiño confirmou o seu descenso nesta 34ª xornada. Os de Cabo de Cruz non dependían de si mesmos e tiñan en fronte un dos mellores equipos do Grupo 5, o Unión, e os rianxeiros non deron marxe aos locais para soñar coa vitoria. Apenas se xogaran 6 minutos no encontro cando os de Asados tomaron a dianteira co tanto inicial de Manuel Rey, e a media hora de xogo Mauro Castaño ampliou a vantaxe, que xusto antes do descanso sería de 0-3, co segundo tanto de Rey no engadido. O descanso non mudou a dinámica do derbi e no 47 Ismael Cerqueira sumouse a festa goleadora co 0-4. Xa no 66, Sono fixo o gol da honra para o Valiño, pero 2 minutos despois, Cerqueiras bateu por quinta vez a meta local para poñer o definitivo 1-5. Derrota do Valiño, que non puido eludir o descenso nunha campaña moi irregular, na que rematou 15º con 25 puntos, logo de gañar 8 encontros, empatar un e perder 25. Pola contra, o Unión é terceiro e disputará a fase de ascenso tras unha temporada moi completa na que gañou 22 partidos, empatou 8 e perdeu 4, sendo o segundo equipo que menos goles recibiu do Grupo 5 e o terceiro máis goleador. O Abanqueiro puxo fin a unha campaña de altibaixos cun traballado triunfo ante o Flavia. Os da Charca finalizaron 13º ao sumar 36 puntos, polo que en principio evitarían posibles arrastres. Os boirenses xogaron un encontro moi serio no Municipal do Souto e dominaron nos primeiros compases. Isto traduciuse en goles, xa que Carlos Teira adiantou os seus no minuto 18 e no 25 o Abanqueiro mandaba por 0-2 despois do tanto de Brais Outeiral. Pouco mudaron as cousas na segunda metade, na que o Flavia buscou con máis gañas o gol e atopou o seu premio no 83, pero os da Barbanza defenderon ben para levarse 3 importantes puntos. E no grupo 2 a Asteirana despediuse da categoría coa súa novena derrota seguida ao caer co Bastavales. Sen embargo, o duelo comezou de cara para os muradáns que se adiantaron no marcador no 26 co gol de Pablo Rama. A Asteirana estivo ao mando do marcador ata o 56, cando o Bastavales empatou o duelo, e deulle a volta ao marcador con tantos no 64 e no 75 para poñer o 1-3. Derrota da Asteirana, que pechou a campaña como pechacancelas do grupo ao conseguir 17 puntos, logo de apañar 25 derrotas, 5 empates e 4 triunfos. Para a próxima temporada disputará a segunda Futgal.